gustaríame ir Concellos de Galicia, etapa 12. Comezamos na Serra do Barbanza, comezamos na Obra do Caramiñal. Bañado pola ría de Arousa destaca a Praia do Cabio e Praia do Areal. Ten 9.100 habitantes e o máis bonito é o Miradoiro da Curota. Topónimo Caramiñal provén dun arbusto da familia das ericáceas. Imos ao centro de Galicia para visitar Melide. Neste concello de 7.700 habitantes comemos o pulpo á feira e visitamos o río Furelos. Subimos pola provincia ata os concellos de Pontedeume e Neda, situado no Golfo Ártabro. Aquí destacamos as Fragas do Eume e o Camiño Inglés. En Pontedeume tamén temos o Torreón dos Andrade e a Praia de Bé. Pontedeume ten 7.500 habitantes. Neda ten 4.800 habitantes. Destacamos o Camiño Inglés, a Festa do Pan e o río Velelle. Visitamos a provincia de Lugo, visitamos Castro de Rei. Neste concello podemos visitar o Castro de Viladonga e destacamos que ten 5.000 habitantes. Imos máis cara ao leste para visitar o concello máis extenso de Galicia, a Fonsagrada. Dicimos que ten máis de 3.000 habitantes e aquí destaca o Camiño Primitivo, o Miradoiro do Arexo e a ponte colgante de Río de Porco. Por último tamén falamos da Torre de Burón. Fixamos no mapa e imos ata Baños de Molgas. Ten 1.500 habitantes e destaca a Barballa e a Romaría dos Milagres e o Castro de Acea. Matamos a etapa de hoxe en Vilamarín. Daqui destacamos o Pazo de Vilamarín, que ten 1.800 habitantes, e o río Barbantiño, que bate no Miño. E ata aquí a etapa número 12. Vémonos a semana que ven no Gustaríame Ir.